O Movemento en Defensa das Pensións, Modepen, fletará autobuses dende diversos puntos de Galicia para participar na movilización convocada para o próximo 15 de outubro en Madrid. Ali concentraránse a partir das 11:30 da mañá entre Atocha e Neptuno e partirán nunha marcha que confluirá en Callao, onde terá lugar o acto central para reclamar a actualización das pensións en base ao IPC e a realización dunha auditoría ás contas da Seguridade Social para detectar posibles desvíos de fondos afíns para os que non foran recadados. Pedimos que a suba das pensións e os salarios sea en función do IPC real e non con fórmulas equívocas e engañosas como foi este ano pasado, o 2022, que se nos subiu un 3%, cando a vida subeu un 6,2%. O cal fai que estemos perdendo poder adquisitivo, tanto os pensionistas como os traballadores. Dende Modepen fan un chamamento non só aos pensionistas, senón tamén a toda a sociedade para implicarse nesta reivindicación ante o desolador panorama que arroxan os datos sobre a creación de pobreza. Cada 26 horas xurde un novo millonario no mundo, que as 10 persoas máis ricas do planeta, da Terra, durante ese tempo duplicaron a súa fortuna, que lles aumentou en 1.300 millóns de dólares por día, mentras o número de pobres incrementouse en 160 millóns. Estamos a falar no espacio que vimos desde o inicio da pandemia hasta aquí. Os interesados en asistir á marcha dende o Barbanza poderán anotarse de xeito gratuito a través das redes sociais da plataforma ou no teléfono 615 45 7604. Que a marcha a Madrid desde o Barbanza realizarase en autobús totalmente gratuito e que hai un teléfono posto nos cartéis que se han distribuído por todo o Barbanza, pero por si algún non pudo verlo nos cartéis, decir que o teléfono de contacto é o 615 457 604. Os autobuses partirán a 1 da mañá con diferentes paradas en toda a comarca. Colaboran na organización os concellos de Rianxo e de Boiro e as mancomunidades de Montes, de Sealo e de Brión.